Buenas tardes, gente, aquí estamos un día más con un nuevo episodio o capítulo de esta serie de Domés da Ciencia contada en galego. Lo que ya sabéis que de lunes a venres estamos a trasladar a esta ferramenta de YouTube de mi cuenta de Instagram a este formato audiovisual, estos fíos que fui recogiendo desde hace 2 años con la ayuda de Semana de las Letras Galegas o de la Semana do Día da Matria o da Patria Galega. Esos fíos que recogen esos chíos que resumen esas entradas más vistas, más lidas, artículos más vistos, más lidos, con mayor impacto, mayor número de visitas, lectores o comentarios que fui recibiendo desde 2013, cuando comencé a escribir en castellano un blog, Una bióloga en la cocina, que ya sabéis que desde este lado tan amador, pero con tanta pasión, tanta motivación, tanta ilusión, para dar apoyo, pulo como grado, pequeño grado de área desde esta pequeña xaneliña, transmitir el conocimiento do que recollín que está ahí ao vosso dispor, que a gente gustou, que por eso estamos a intentar recoller estas 21 entradas más vistas, más lidas, neste formato tamén, non só no escrito, senón tamén no audiovisual, pois de apoio de pulo por toda esa grande labora que fan as bibliotecas públicas galegas, as escolas, os centros de ensino, moitos divulgadores a nivel persoal, entidades, organismos, institucións, asociacións, ademais de xente involucrada en actividades como a Semana da Ciencia, o Día da Ciencia, o PCN Inspiracy, temos a Culturgal da Concello de Pontevedra, a Noite dos Investigadores, un sinfín de actividades propostas ou programas das mesmas, algunhas poden levarse a cabo de xeito presencial, tendo en conta as circunstancias de aforo, as limitacións, as cuestións de protección fronte ao COVID, a transmisión do coronavirus, tan presente nas nosas vidas. Neste ano 2020 agardamos que non sexa no 2021, coa presenza desas vacunas tan potentes que están a levarse a cabo polas diferentes grandes farmacéuticas, que vaya que cumpran os prazos e podamos logo axiña ter unha vacuna para a xente máis en risco, a xente maior, a persoal sanitario, as persoas máis expostas. E que dende aquí, pois xa sabedes que facemos esa pequena chega de coñecemento que recopilei, recollín nestes fíos, pero tamén nese blog, pois dando lugar a estas pequenas pílulas, non sei se pequenas, pero bueno, ben, aí están esas pílulas de coñecemento que hoxe, neste episodio 17, 17º episodio, toca falar desa entrada que é a primeira nutri receita que forma parte a máis simples, pero aí está, a xente gustou dela, aí está nese top 21 de entradas máis vistas, máis lidas. Que acae ben, porque hoxe 24 de novembro, Día Nacional dos Dietistas Nutricionistas, xa sabedes que dende a miña parte, noutra pílula fixen a reflexión, a sociedade, a sanidade, os xestores teñen que darlle un maior reconhecemento, un maior apoio e unha maior presenza a estes grandes profesionais pola grande labora que fan, que non se coñece en moitos casos, na sociedade, sobre todo a xente que padece certas patologías, por estar presente, ser máis accesibles e formar parte xunto con outros profesionais sanitarios da sanidade pública. Esa nutri receita que entrou no top 21 dentro das revistas máis lidas é a ensalada do que eu coñezo como maxuxo, os brasileiros como xuxu e xerada toparedo tamén como chayote, non? Que se coñece vulgarmente como pataca do aire, ou tiña un compañeiro na aldea cando éramos meninos cativos, crianzas, que lle chamaba, porque supoño que el tiña esa cor verde característica, pataca marciana, non? Que a seche un edule, un froito carnoso,
que ten unha cor que pode ir dende a cor verde escura escura a unha cor verde máis lixeiriña a unha cor amarela potente que vai degradando ata unha cor branca que ao longo da súa casca, da súa pele ten a cor tanto na polpa, na carne como na casca, na pele e ao longo da casca ou da pele ten algunhas variedades espiñas que hai que ter moito cuidado cando se recollen ou se manipulan porque nos poden danar e que ten de característico moi semellante á pataca, de feito un exemplar ben podría ser pois, do mesmo tamaño que esta pataca e ademais esas espiñas, nalgúnas variedades, esas cores do verde, amarelo ou branco, unha fenda, vedes aí que ten aquí como unha marquiña a pataca, pois o maxuxo, o xuxu ou o chayote ten unha fenda moito máis profunda no ápice, que é como se tivera dous beizos, e por onde aí sae o xermolo do que sería a nova planta, non? E decirvos que a nivel sensorial, ademais esas cores tan chamativas, en canto ao sabor, hai xente que di que ten un certo toque amargo, outra como é o meu caso, ten atópalle certos toques dulces, ou dulces doces, desculpades, semellantes ás abobriñas ou ás calaciñas ou calaciños, porque pertencen á mesma familia, á familia das cucurbitáceas, e algunha xente, moitos membros da miña familia, pois non lle sabe a nada, é insípida ou ten un sabor moi suave, non lle resulta rechamante ou algo chamativo. Na textura, daí supoño que lle chamaría pataca aérea, ou no meu caso o meu compañero pataca marciana, sei que ten unha textura fariñenta moi semellante á pataca. É un alimento pouco calórico, é unha boa fonte de fibra e de aminoácidos, compostos fenólicos, pero tamén unha boa fonte de potasio e isto ten que ter moito ollo a xente que ten problemas renais ou enfermos renais crónicos polas consecuencias que ten. Decirvos que, ainda que eu non o provei, hai outras partes comestibles na planta da Sechum edule, ademais do froito, que son a semente do froito, que é como moi pequeniña, que para alguma xente sei que ten un sabor como a noz, tamén son comestibles as follas e parte das raíces máis tuberosas da planta. Nesa pesquisa que fago para esta sección do blog e das nutri-receitas, na que, ademais de compartir a nutri-receita, pois collo ese ingrediente, neste caso o chayote, o maxuxo ou xuxu, pesquiso na base de datos por se ten algún efecto farmacolóxico, biolóxico en relación ao metabolismo ou relacionado tamén coa menciña, atopei que ten un efecto farmacolóxico extracto desas follas e desas raíces cun in vitro, observouse que teñen un certo efecto farmacolóxico de tipo antihipertensivo que podía provocar unha baixada dos niveis de presión arterial nalgúns animais in vitro e in vivo e tamén algúns efectos protectores fronte aos efectos do fígado graxo que ocorre cando hai algúnas alteracións no metabolismo, outras patologías de base ou no caso das fructosemias tamén presente o habitual ao fígado graxo e tamén danos que poden sufrir os riles a nivel nefrolóxico cando as persoas son levan a cabo un tratamento ou son tratadas con certos antibióticos durante longos períodos de tempo, non? Observouse que unha variedade en concreto, que é a Sechum edule variedade nigrum, que é dunha cor verde moi escura e ten toda a casca ou a pele chea de espiñas, que ten unha proteína propia, a Sechinium, que observouse que ten efectos antitumorais. E logo, dos seus extractos das súas follas e das súas raíces, tamén se observaron efectos bactericidas que provocan a morte das bacterias, de xeito similar ao que fan os antibióticos,
E que tamén cando facemos algún tac ou resonancia magnética con contraste poden mellorar a biodistribución dun isótopo radioactivo en concreto en específico que é o tecnecio 99 que se denomina como TC99M, non? Nos, nesa ensalada de chayote que compartimos como nutrireceita cociñámola primeiro lavámola, pelámola e cociñámola e logo servímola nesa ensalada un pouco morna, semifría pero dicirvos que se pode consumir o chayote máis xuxuxu fritido, frixido, guisado, asado, de calquer xeito ou pode ser dispoñer nos son ensaladas senón o dispor como puré, como sopa ou como preve, mollo ou salsa e que na industria alimentaria o chayote, o maxuxo ou xuxu tamén se pode empregar como aditivo nesa preparación desas fórmulas ou elaboracións alimenticias para as crianzas nas primeiras etapas de vida e a nivel de alimentación animal para aumentar o valor nutricional dos forraxes e tamén axei algún caso de empregar parte dos residuos do maxuxo ou do xuxu para o tratamento de algas. Así que xa vedes, unha nutrireceita tan simples o que pode chegar a ofrecernos, non? É dun alimento, é dun produto originario da Latinoamérica, pero que podedes atopar, cultivar na vosa aldea, e recordo para o meu compañeiro, ou tamén nos supermercados a un prezo ben asequible ao peto, e tedes aí a oportunidade de probar e decirme se tamén vos resulta insípido ou tedes esa lembranciña, a bobriña ou a cabaciña que goste dela. Ata aquí o vídeo por hoxe, obrigada por chegar até el, vemos no seguinte, de calor!